Os alumnos de quinto a frase de Nelson Mandela que nos fala da importancia da utilización do tempo. Debemos usar o tempo sabiamente e darnos conta de que sempre é o momento oportuno para facer o correcto. Os alumnos de quinto B, a frase de Nelson Mandela que nos fala de cal é a verdadeira coraxe. Aprendí que a coraxe non é a ausencia do medo, senón o triunfo sobre él. Quinto C, a frase de Nelson Mandela que nos fala de como se collen os prexuizos cunha mala educación. Ninguén nace odiando a outra persoa pola súa cor da pel, a súa orixe ou a súa religión. A frase de Nelson Mandela que nos fala da importancia das boas accións para servir como referentes ás outras persoas. O deixar que a nosa luz brille sen darnos conta, damos permiso a outros para hacer o mesmo. De terceiro D, a frase de Nelson Mandela que nos fala da importancia da constancia no traballo. Sempre semella imposible ata que se fai. Alumnos de sexto a frase de Nelson Mandela que nos fala da importancia da comunicación das linguas maternas. Se unha fala cun home nunha lingua que comprenda, entralle na cabeza. Se os fala na súa lingua, entralle no corazón. Los de sexto B, a frase de Nelson Mandela que nos fala de cal é a verdadeira felicidade. A maior gloria na vida non consiste en non caer nunca, senón en levantarse cada vez que caemos. Sexto C, a frase de Nelson Mandela que nos fala da importancia da educación. E con isto rematamos as frases. 1, 2, 3. A educación é a arma máis poderosa que se pode usar para cambiar o mundo. Adeus. Adeus.